Cando non volvera a casa despois da reunión, enseguida presentira que algo malo lle acontecera. Cansa de agardar sen poder facer nada, decidira ir na súa procura. Atopábase na nave onde se celebrara a reunión. Sabía que a policía rexistrara todo a fondo, mas quería velo cos seus propios ollos, por se descubría algo que lle puidese servir de pista. Numerosas manchas de sangue tinguían o chan como se fose un matadoiro. Puxéronselle os pelos de punta ao pensar nos coñecidos que perderan a vida aquela noite. Como non atopou nada que lle axudase, decidiu poñerse na súa pel, pensar que faría se fose el. Saíu da nave e dirixiuse ao monte que había detrás. Recorreuno buscando polas rotas, maleza pisada, farrapos enganchados, algún indicio de que alguén pasara por alí. Convencida de que cousas así non pasarían desapercibidas, nin a policía nin os cans, e segura ao mesmo tempo de que ela podería ver o que eles non viran. Guiada polo seu instinto, igual ca unha forza que a atraía cara a un lugar en concreto, avanzaba polo medio do monte sen vacilar. Cando se atopou de súpeto con dous corpos inertes no chan, un sobre o outro, quedouse de pedra. O que máis temera presentábase ante ela. Non estaba preparada para admitir aquela verdade. Aproximouse lentamente. Non fose que aquela imaxe se esvaecese igual ca un soño. Intentou non facer ruído, como se os puidese espertar. Coitaba o son que facía a vexetación por mor das súas pisadas, o do seu corazón latexar de maneira desenfreada, e o da súa respiración lenta, como se lle custase meter aire nos pulmóns. Inclinouse sobre os corpos para comprobar se había algún sinal de vida. Pareceulle escoitar un murmurio, pero tan baixo que supuxo que foran imaginacións súas. Volveu no escoitar. Buscoulle o pulso na xugular. Alí estaba, feble, pero alí estaba. «Está vivo! Meu Deus, está vivo!» berrou sen poder controlar a súa alegría. Non tiña palabras para describir a ledicia que embargou ao decatarse de que non o perdera para sempre. Por fin respirou aliviada e recuperou o ritmo normal do seu latexar. Os seus malos presaxios non se cumpriran e a esperanza de que todo ía saír ben enchía de forzas para enfrontarse co que lles deparaba o futuro. Sacou o móvil e fixo unha chamada na procura de axuda. Non había tempo que perder. «Tranquilo, meu amor. Vaste poñer ben, xa verás», díxolle aínda que non a escoitaba.